O vindeiro 28 de xullo volverán a repetirse imaxes como esta. Longas ringleiras de xente agardando para poder degustar un dos manxares máis prezados da nosa ría, como son os percebes. A cita gastronómica virá ademais este ano marcada por dous acontecementos especiais. Cúmprese o seu 25 aniversario e a confraría celebra este ano tamén o centenario da súa fundación. A festa deste ano pois vai a ser o 25 aniversario e ao mesmo tempo pois se cabe destacar é algo máis importante ou tan importante como a festa que é o centenario da nosa cofradía. Este mesmo ano pois fai 100 anos pois a nosa cofradía pois fixo a primeira acta de institución como opósito de Cofradía de Pescadores de Carreira e Aguiño. Aínda sen definir parte do programa, a festa seguirá unha estrutura semellante á de anos anteriores. Prevese repartir unha tonelada de percebe a prezos do máis accesibles posible. A necesidade de ter un produto de calidade ese día foi un dos motivos da escolla do 28 de xullo, xa que coincide coa semana de Mareas Vivas. Mareas Vivas, a máis porque temos que contar cunha tonelada de produto. É claro, conseguir unha tonelada de produto, vamos a empezar a sair o martes, mércores, xoves e venres, para telo en cámara, nas mellores condicións, e así poder ter unha festa á altura do que está considerada de interés turístico. A cantidade de percebe máis ou menos igual, hasta encher os platos, que está entre 350 e 400 gramos, e despois o que sí vamos a intentar, que sempre intentamos cada ano, é intentar millorar non só en infraestructura, sino millorar tamén no aspecto da ordenación e do aspecto de que a festa pois sea o máis cómoda posible para os comensales, para a xente que ven visitar. O Concello volve a colaborar co Pósito na organización da festa, declarada de interese turístico galego, a que agardan agora darlle o pulo definitivo para conseguir que sexa tamén festa de interese turístico nacional. Yo dejaría sobre esta mesa el siguiente reto, y es que como la fiesta del Percebe cada año sobrepasamos a la anterior, ¿no? Si no me corregís, las colas son mayores, la afluencia es mayor de gente, pues yo dejaría sobre esta mesa que tenemos que luchar desde Aguiño, desde esas entidades que me acompañan para que también convertir esta fiesta en una fiesta de interés turístico nacional. Tenemos que ir a más. De acuerdo. Ahí lo dejo, ¿no? Ahí lo dejo. Aproveitouse a ocasión para presentar ao que será tamén o cartel oficial da festa, cunha imaxe realizada polo fotógrafo Luis Polo.